primeiro de nada, quero darvos as gracias a todas e a todos por estares aquí. Quero darlle as gracias a Paula, Alfonso e os demais de Sober en conxunto do que é Lugo Sur, por chamalo así, polo tanto as comarcas de Lemos e do Sil, polo traballo espléndido que fixeron de organizaren este encontro de todo o día da xornada tan diverso na súa temática dende a mañá até agora e polo convite e oportunidade que me dades de volver falar dun tema do que últimamente xa parece que son como don Jorgito el inglés, aquel que viña a vender as Biblias no 19, ademais seguramente socialmente cun un coeficiente de éxito análogo ao del, que non dá vendido unha Biblia en todo o país, pero falando sobre a crise, non? E teño unha sensación extraña hoxe, porque despois do que acabamos de escoitar, do relato breve, pero absolutamente elocuente que nos fixo a Paula, e das palabras de Alfonso, e máis tamén do cantar, non? Da cantiga que tantas veces os que tivemos ocasión, pois, escoitáramos a Suso Bamonde, non? Desaparecido prematuramente, pois despois de todo iso a mí dá a impresión de que falar da crise é como unha incrustación extraña no ambiente no que está a fervernos seguramente na cabeza a todas e a todos nós, despois das palabras que escoitamos, que non é precisamente a crise, non? Senón que é aquelo que constitúe unha constante histórica no noso pobo. Por mala fortuna, esa constante historia que consiste en que cada vez que a nosa nación, a cidadanía galega, experta, reponse de derrotas históricas que comenzaron no século XV, non? Cada vez que iso acontece e emprende un proceso de reafirmación, de recuperación da súa propia identidade, de recuperación da súa memoria e de avance na percura da propia liberdade individual e colectiva, e non só individual as liberdades democráticas, as liberdades no sentido dos lemas da Revolución Francesa, non da liberdade, da igualdade, da fraternidade, senón tamén no sentido das liberdades sociais que aportou despois a Ilustración de esquerda, despois da Ilustración do 18, a Ilustración de esquerda, que foi a ilustración do pensamento de esquerda, non? Tanto do pensamento marxista e as súas diversas ponlas, como do pensamento libertario, por lo tanto, do pensamento anarquista. E cada vez que iso acontece, hai un intre en que un pobo que está a emprender o camiño de construir a súa propia historia bate con un muro ou é obxecto de un accidente histórico que non se enxendra dentro do seu propio recinto, que se enxendra alén o Padornelo, que se enxendra alén o seu espacio vital e volve padecer unha traxedia que sempre leva o nome da historia de España en Galicia, non? E unha dialéctica constante na historia do pobo galego. É a dialéctica entre a historia de Galiza, sistemáticamente silenciada, sistemáticamente afogada, sistemáticamente bruscamente detida, parada, ou botada nunha cachafunda, nun precipicio que non se podía prever, ao mellor moi pouco antes de acontecer a catástrofe, entre esa dialéctica entre iso e o que é a dialéctica da historia de España en Galicia, que é a súa negación e a súa antítese. E mesmo cando acontece fenómenos como, bueno, a segunda restauración borbónica que chamamos aquí, o chaman pois o regime democrático da Constitución do 78, que en definitiva pois é produto precisamente dun marchandage, dun contubernio
con forzas franquistas e, polo tanto, o nacemento dunha democracia secuestrada, pois iso que chamamos nós a autonomía, e que non é máis que a forma rebaixada, descafeinada, do que a cidadanía galega reorganizada durante a longa noite de pedra pois puña como obxectivo que era a creba democrática co resto da cidadanía do Estado español demócrata e antifascista, e xurde esa autonomía, resulta que esa autonomía apodéranse dela os que precisamente representan a antítese da historia de Galiza e da autonomía galega, os que representan a historia de España en Galicia e, ademais, a continuación da historia reaccionaria do Estado español, como o pon de manifesto esa persona que chegou a presidir a Xunta de Galicia durante tres lustros, non? E que eu lle dicía da tribuna do Parlamento: nós aquí estamos a defender a nación galega, o pobo galego, e estamos a intentar construir con ese pobo a súa propia historia, a historia de Galicia. Usted non está nela. Usted representa a historia de España en Galicia aquí, que é a súa antítese. Non sei se o entendeu algunha vez, pero era a realidade. En ese contexto é no que tamén acontece algo do que vou falar dunha vez, porque teño a obriga de falar do que se dixo que iba a falar, que é da crise. Explícome. Se eu matino e reflexiono e fago unha retrospectiva do tercio de século que xa vai decorrido dende a chamada transición, dende as primeiras eleccións ás Cortes Españolas do 77, non? Van 33 anos, polo tanto, un tercio de século casi exacto. Se eu reflexiono, matino e percuro as claves primordiais de por que hoxe estamos na situación que estamos, é dicir, de por que un proceso que tiña que ser evolutivo cara adiante, un proceso que tiña que arrancar dun compromiso político que deu nacemento á Constitución do 78 e non á Constitución resultante dun proceso constituinte ex novo de abaixo arriba, que era o proceso constituinte que estaba a protagonizar a cidadanía do Estado español máis activa, a organizada civilmente, a organizada sindicalmente e a organizada políticamente nas forzas políticas de esquerda e antifascistas, non? Por lo tanto, cara a creba democrática. E por que, en vez diso, moi pouco despois, comezou un proceso que virou de signo e se convertiu en involutivo? E por que hoxe estamos a padecer unha involución brutal, non? Que volve empoleirar nas institucións chamadas de autogoberno aqueles que sempre negaron o xenocidio, aqueles que sempre nas propias Cortes españoles impediron ou boicotearon que se puidese aprobar unha simple resolución condenando os crimes do fascismo no 36 e nos anos seguinte, e porque, en definitiva, estamos ante a emerxencia do fascismo con novas facianas, con novas roupaxes, con novos disfraces, o fascismo social do que falaba ainda hai pouco Boaventura de Sousa Santos, o gran sociólogo portugués prácticamente descoñecido en Celtiberia, porque sempre desprecia o que ignora, non? A Celtiberia do show. Bueno, se estamos nesa situación, cales son as claves primordiais? E unha das claves das que se fala polos que non entronizaron como modelo de transición á democracia ou de creba con un regime totalitario e fascista que foi o franquismo, pois tratouse, polo tanto, de, en lugar dunha transición rotunda, non? Tratouse un compromiso político e cociñado por arriba e dende fora do eido da propia sociedade española, cociñado fundamentalmente entre a Internacional Socialista e primordialmente a SPD alemana, o Departamento de Estado norteamericano e a democracia cristiana internacional,
e, polo tanto, no canto desa ruptura, houve unha transición que foi un fraude político, en definitiva, e que, polo tanto, naceu unha democracia entre tutelada e secuestrada, onde cuestións vitais que eran temas candentes, que foran as problemáticas sobre as que se mobilizara fundamentalmente a cidadanía, como era a cuestión das clases traballadoras, incluindo non só naturalmente a clase obreira estricta, nin o proletariado industrial, senón incluído todo o campesiñado que en Galiza daquela era absolutamente mayoritario, máis do 50% da poboación activa, incluindo incluso pois os moitos segmentos do que se chaman as clases medias, etcétera, etcétera. Bueno, pois ese era un tema candente e iso deu expresión á loita polas liberdades sociais, laborais e sindicais. Outro tema candente que era a recuperación da cultura republicana, porque a república só pode existir se é unha cultura e se exerce como cultura. Se simplemente se cambia por arriba un regime e as institucións se fan republicanas, pero non existe a cultura republicana, pois entón, evidentemente, esa república faltanlle a seiva das raiceiras que ten, das raigañas que ten que estar na sociedade. E a terceira era as cuestións nacionais non resoltas, polo tanto, a índole plurinacional no plano sociopolítico do espacio do Estado español. Bueno, pois esas tres cuestións son as tres cuestións que hoxe reparamos están absolutamente soterradas, absolutamente metidas nunha gaveta pechadas con 7 chaves e que precisamente os que din que están a defender a Constitución son aqueles que nunca quixeron ni siquiera esa Constitución e aqueles que, polo tanto, fixeron todo o posible para que non pudera haber ni siquiera unha transición pactada. Bueno, polo tanto, é unha clave que está na transición e de aí podemos derivar moitas outras. Pero hai unha clave da que nunca, case absolutamente nunca se fala e é a clave do que eu a veces teño chamado coloquialmente entre compañeiros e amigos e mesmo colegas de profesión en ciencias sociais na universidade, que é algo así como a mala fortuna histórica do noso povo debido a que a historia de España, do que se chama España, ou se quere a historia do español, dende o final do século XV en diante, foi sempre fora ou a contrapaso da historia europea no sentido da dinámica de avance histórico de Europa. Por lo tanto, cando en Europa xurde a reforma, aquí xurde a contrarreforma. Cando en Europa o campesiñado comeza a acceder ás liberdades, aquí se recrudece o feudalismo dende os reis católicos e o imperio de Carlos V. Cando se empeza o renacemento e as luces do renacemento e o racionalismo dun Descartes, todo o que é a preilustración en Francia, aquí o oscurantismo do recrudecemento da Inquisición e a rotura da convivencia entre tres culturas básicas en todo o ciclo medieval peninsular, que eran xudeus, mouros e cristiáns. De acordo? Cando en Europa xurde a ciencia derivada do Renacemento e das primeiras luces, e a ciencia na física, e aparece un Galileo, aparece un Copérnico, aparece un Kepler, aparece un Newton, e que non hai absolutamente nada disso, senón todo o contrario. Está absolutamente prohibido pensar. Cando na Europa do século XVIII emergulla o século das luces, e aquí só emergulla tardeiramente na segunda mitad do século XVIII, e, por certo, esa ilustración, os nomes máis señeiros en canto a obra escrita que deixaron son galegos, cousa da que casi nunca se fala. O Cornide, o Lucas Labrada, o Pedro Antonio Sánchez. Bueno, cando en Europa se dá a revolución burguesa, aquí dáse a contrarrevolución que entroniza de novo a Fernando VII el deseado. Ese individuo que, se un repara ben na súa faciana, na súa fisonomía, pois inmediatamente dáse de conta de que o actual habichuela, como eu chamo, ou frijol, que está en San Caetano, ten o perfil facial e a catadura moral de Fernando VII, é cuspidiño.